Ola, chámome Silvia, son enfermeira especialista en familiar e comunitaria no Centro de Saúde de Bertamiráns e a continuación vouvos a explicar o referente a actuacións ante unha sospeita de infección por coronavirus no centro escolar e como debedes de realizar o mecanismo de alerta á Xefatura Territorial de Sanidade. Ben, en canto ao primeiro punto, enmarcado dentro do protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino non universitario de Galicia para o curso 2020-2021, decir que dito protocolo está centrado, ten como eixe central crear contornas escolares seguras e saudables. Na parte que nos toca referente a actuacións ante unha sospeita de infección por coronavirus no centro escolar, temos que, como importante, a detección precoz dos casos. Ben, para poder realizar dita detección, indicar que toda a comunidade escolar que está integrada por alumnos e alumnas, docentes e persoal non docente e pais, nais e titores legais deben de realizar un autotest diario de síntomas compatibles con coronavirus. Dito autotest debe de realizarse antes de acudir ao centro educativo. E os síntomas compatibles con coronavirus son os seguintes: temperatura maior de 37,5 graus, tose seca, dificultade respiratoria, fatiga severa ou cansazo, dor muscular, dor de gorxa, falta de olfato ou de gusto ou diarrea. Cabe recordar que ante a aparición de sintomatoloxía compatible coa COVID-19 en alumnos e alumnas, pais, nais ou titores legais e persoal docente e non docente, estes non deberán de acudir ao centro escolar. Por outra banda, se un convivinte das persoas mencionadas anteriormente son sospeitosos ou afectados de COVID-19, tampouco deberán de acudir ao centro escolar. Por exemplo, se a profesora de Educación Física o seu marido ten síntomas compatibles coa COVID-19, a profesora de Educación Física non deberá de acudir ao centro escolar. Ademais, con posterioridade á detección dos síntomas, deberémonos de poñer en contacto co centro de saúde, ou ben co pediatra ou médico de atención primaria e, fora do horario laboral dos centros de saúde, co punto de atención continuada e, ante síntomas de gravidade, co 061, que é o teléfono de urxencias e emerxencias de Galicia. As ausencias dos alumnos e alumnas serán xustificadas a través dos pais, nais e titores legais. Non será preciso o xustificante médico. Ben, a continuación deixamos de lado como actuar antes de acudir ao centro e vámonos a centrar cando detectamos un posible caso dentro das instalacións educativas. Ben, o que se debe de facer cando se detecta un posible caso, o primeiro é avisar ás familias ou persoal de referencia dos alumnos e alumnas. Debemos indicar ás familias que deben de acudir ao centro na maior brevidade posible para que realicen a recollida do alumno ou da alumna e a familia debe de contactar co pediatra ou médico de familia ou en horario non laboral dos centros de saúde, ben os puntos de atención continuada ou 061 se hai síntomas de gravidade. Ben, mentras tanto a familia non acode ao centro a recollida do alumno ou alumna, deberemos de unha persona do centro deberá acompañar a este a unha zona de illamento. Dita zona debe de estar previamente planificada antes da apertura do curso escolar e esta zona debe de contar cunha serie de características. Debe de ter unha ventilación axeitada, debe de ter solución hidroalcohólica para facer a hixiene de mans, panos desbotables e papeleira a poder ser de pedal. Durante o traxecto e a duración que este o alumno ou alumna na zona de illamento é de obrigado uso unha máscara cirúrxica. Debemos de asegurarnos da correcta colocación da máscara e que a teña colocada ata que os familiares ou persoa de referencia o veñan a recoller. Importante que tanto o alumno como a persoa que axuda no traslado teñan colocada a máscara cirúrxica.
Para finalizar, vamos a explicar o mecanismo de alerta á Xefatura Territorial de Sanidade. Ben, cando nos encontramos cun caso confirmado dun membro da comunidade escolar, a dirección do centro escolar ou ben o equipo de referencia da COVID-19 do centro escolar debe de contactar coa Xefatura Territorial de Sanidade. Na presentación están presentes os números de teléfono das distintas xefaturas territorial de sanidade. E estas teñen horario laboral de 8 da mañán a 3 da tarde. Si confirmamos un caso fora deste horario, debemos de chamar o número de teléfono de garda do Servicio de Alertas Epidemiolóxicas de Galicia, ben directamente ou a través do 061. Importante tamén que a dirección do centro escolar, ademais de notificalo á Xefatura Territorial de Sanidade, debe de notificalo ao equipo do centro de saúde de referencia. Para complementar información sobre os erros máis frecuentes dos usos das máscaras e de como protexer aos nenos e nenas frente á COVID-19, tendes 2 vídeos explicativos no apartado de enlaces de interés. Moitas gracias.